Aquí mesmiño. Furou unha botella de Jack Daniels e espichouse na parede. Aquí mesmiño. Que susto, Un susto de ronca yo carallo, sí. Vámolo repasar punto por punto. Entran dous homes. Sí, con carautas de goma. Entraron por aquí. Aí teño o almacén. Ajá. Ten unha porta que dá a unha plataforma de carga. Eu sempre tiña a porta pechada. Así que tiñan que ter unha chave. Unha chave, logo, vostede cree que foi un golpe desde dentro. Tivo que ser. Polo menos un dos dous traballou para min nalgún momento. E a razón de que disparasen aquel tiro que Deus confunda é porque debían saber que gardo isto debaixo do mostrador. Contoulle á policía no seu día. Sí, claro. Revisaron os contratos dos meus empregados, interrogaron a todos os que traballaron para min. Pero non detiveron ninguén. Conservan a copia deses contratos. Conservo, teños nunha caixa na oficina, pero eu sei ben quen o fixo. Ai, sí. Un fulano ao que despedira 15 días antes. O malnacido atreveuse a vir 2 días despois do roubo. Viña cun sorriso que non lle cabía na boca. E souben que fora el. Pero vaille tía un xurado con sorrisiños. Acórdase do nome. Pensa que estou senil ou... Non